Ser pobres non nos leva a ningures, porque todas as rúas son iguais, e todas as esquinas encartan o segredo da soidade e do desprezo. Ser pobres é vivir ás agardas dunha man, dunha aperta, dunha orde asinada pola autoridade competente hai pobre de auga, co corpo líquido e o corazón de vaguas, é pobre de terra e de amor, un pozo baleiro en cada ollo. Todos somos pobres de algo, pero agochamos as carencias como se fosen delitos no cárcere da alma.